Moi bons días a todas e todos. Última xornada, última sesión e continuamos, non? A sesión de onte xa foi dedicada ao século XX e continuamos ao século XX. Continuamos con espionaxe, despois a segunda das ponencias, o segundo dos relatorios vai a ser dedicado tamén a Primeira Guerra Mundial de Galicia, no caso de Vigo. Neste caso estamos con Eduardo Rolán Echevers, licenciado en xornalista e licenciado en xornalismo na Facultade de Ciencias e Información, porque estamos falando antes en Madrid, ¿no? Pero profundamente regado en Galicia, en la ciudad de Vigo. Traballou como redactor en xornais como Expansión, O Faro de Vigo. Actualmente traballa de forma independente, ainda que colabora co diario La Voz de Galicia, dirixe a web Ciencia Galega, é guionista, director audiovisual, escritor, periodista, articulista, xestor de proxectos culturais, comisario de exposicións. Durante 15 anos foi redactor do diario Faro de Vigo. Traballou que compaxinou autoría de guiones, libros, asesoría de comunicación e xestión cultural. Por tanto, unha persoa polifacética, que coñece o medio, ademais, do que vai a falar, con investigacións, como a que nos vai expor hoxe. Publicou 7 libros, na maior parte de corte histórico, e guías turísticas de gran formato para editoriais como National Geographic, Edicións Xerais, el Bloomberg. Dirixo 3 largometraxes para documentais para TVG e Televisión Española. Arañeira, que se carga o que está máis asociado á actividade que vai a expor precisamente hoxe, ou Novo Vigo Bello, A Liña do Deserto. Foi tamén guionista e comisario de exposicións como A Conquista do Espazo ou A Reconquista de Vigo no ano 2009. Moitísimas gracias, Eduardo, por a túa xeitosa colaboración con nós para intentar achegarnos un feito do patrimonio cultural. Pois se nos parece que como durante non vai chegar moito ao micro, se vedes que está moi alto, me dicides, porque sabedes que ten moita potencia. Bueno, é certo un pouco que, bueno, eu teño que chegado que a historia da Segunda Guerra Mundial en Galicia, fíxeno a través dun libro, hai moitos anos xa, creo que ten 12 anos xa, Galicia en Guerra, con Edicións Xerais, daquela, que en momento foi un libro un pouco diferente, realmente de un xeito popular non se tiña escrito sobre a relación de Galicia coa Segunda Guerra Mundial e coa Alemanha de Hitler. Sí que había grandes investigadores nas nosas universidades e xa trataban este tema, pero digamos que era un libro popular, un libro que achegaba este tema ao gran público. Fixemos logo un documental, quería poñer uns pequenos anacos e tal para explicar un pouco o tema con imaxes. Por desgraza non temos son, pero vou facer así como cine mudo, super falta o pianista, vou facer un pouco a dobrarse por riba, do que vexamos. Nada, o título que podría ter a charla de hoxe sería o mesmo deste libro, Galicia en Guerra. Un título que escollín porque despois de facer bastante investigación propia nos arquivos como o Arquivo Histórico do Ministerio de Asuntos Exteriores en Madrid, o Arquivo Histórico Militar, o Arquivo Histórico Nacional, Biblioteca Británica, bueno, atopei moitísima documentación relacionada coa importancia que Galicia tivo na Segunda Guerra Mundial. Creo que é evidente que os sabemos todos que era unha falacia aquilo de que dunha España neutral que propugnaba Franco. A realidade foi outra moi diferente. O país estivo absolutamente volcado no apoio ao réxime de Hitler, mentres os aliados tentaban defender os seus intereses tamén coa rede de espías, sabotaxes. Bueno, había moitos intereses encontrados e Galicia estaba absolutamente en guerra. As razóns eran varias, especialmente Galicia, porque as razóns eran varias. Tiñamos nos, como sabedes, un recurso mineral único, moi difícil de atopar. En Europa non só existe na parte máis occidental, na parte de Galicia, Portugal, esta zona de aquí, é imposible atopalo, hagas tamén en zonas de Asia. E o wolframio, sabedes que por toda Galicia ainda se conservan algunhas musealizadas, outras non, minas deste mineral, as antigas minas deste mineral, eran fundamental o wolframio para a industria maquinaria bélica de Adolf Hitler, porque, como sabedes, servía para a blindaxe, por exemplo, dos carros de combate, os Panzer, os Tiger, e para endurecer os obuses, a munición. Co cal, o wolframio ten unhas condiciones de dureza e de peso moi especiais. Non sei, eu teño, por exemplo, visitado as minas de Fontán, Mina de Cruces, que ainda conservan os antigos mineiros, os que entrevistei, pedras que realmente chama atención porque é un mineral pesadísimo, non? En canto colles unha pedra desas, chama atención, non? Entón, esa aleación do wolfram con outros minerais facía que os obús
ademais estaban obsesionados con ter un suministro constante de wolframio para a súa maquinaria bélica. Do mesmo xeito, os aliados tentaban sabotar ese suministro, pues, bueno, pues, unha arañeira de espías e de asentes que traballaban en Galicia. Un segundo aspecto, logo iremos por cada un pouco máis por o vídeo, un segundo aspecto era que Galicia, bueno, pues temos tantos kilómetros de costa, temos unha costa tan fermosa que, bueno, pues que inmediatamente Carlos Dönitz decatouse de que aquí era un bo sitio para ter ou para que puidese ser un refugio dos submarinos U-boot, das súas bandas de lobos. De feito, chegou a internar dos barcos en as rías de Vigo e Ferrol, o Max Aldrich e o Bessel, para ver de ter unhas bases flotantes nas que abastecer de combustible, de víveres, a esos submarinos, ou en caso de accidente, ou en caso de haber feridos, pues poder desembarcaros. Non é certo, logo veremos todas esas lendas que se contan por Galicia adiante, de submarinos que entraban por o río Ulla e tal, ou que entraban por o río Verdugo, deixaban ali un pazo, e os oficiais vivían ali, facían unhas festas increíbles. Bueno, pois todo iso ben é a lenda, non? Que nos quedou, pero non é certo. Os oficiais dos submarinos non tiñan por que desembarcar e tal, e menos un U-boot podía remontar o río Ulla, e moito menos o río Verdugo. Hai moita lenda relacionada con iso, pero sí é certo que para Dönitz, logo veremos algunhas imaxes, era fundamental ter un apoio en Galicia. Por outra banda, teñamos un compreso de telecomunicacións e de posicionamento rudimentario GPS aquí en Galicia. Poida que sexa unha das primeiras bases militares estranxeiras en territorio do Estado español, non? O Electrasone de Cospeito, non? Xa non están en pé ninguna das tres grandes antenas que se conservan ali na Terra Chan, Cospeito. A última delas, as dúas últimas caeron co tifón, furacán, o tifón era en Asia, non? O furacán, a cicloxénese, vamos a falar en plan moderno. A cicloxénese Klaus botou abaixo, botou o chan as dúas últimas que se conservaban, eu estiven ali varias veces cando se conservaban, gravamos, hai imaxes, veremoslas agora, e ali pois, había unha dotación alemana, viñeron avións da Lufthansa que aterraron no aeródromo de Rozas para desembarcar os equipos Telefunken para levantar esas antenas do Electrasone, e aquí había unha base alemana situada en Galicia durante toda a Segunda Guerra Mundial. Mesmo os aliados en algún momento para sabotar o tema do wolframio, para sabotar esa base, especularon coa posibilidade de desembarcar en Galicia. Por desgraza non se produzo. Logo podemos falar tamén diso, non? Por desgraza non tivemos a sorte dun desembarco como tiveron en Normandía. Aquí tivemos que aguantar décadas despois de ditadura. Ese era outro dos intereses que tiñan, e finalmente a rede de espionaxe que había en Galicia relacionado co Alemanha nazi permitiu, despois da guerra, permitiu que Galicia se convertese nunha das portas de saída, unhas principais portas de saída de moitos ou de varios criminais de guerra nazis, como veremos algúns agora, que dende o Porto de Vigo, da Coruña, pois saíron cara ao santuario americano, non? Esa rede de espías que perdurou aquí, que non foron entregados, o réxime de Franco pois inventou toda a sorte de disculpas para non entregar a eses espías que reclamaban os aliados, que seguiron operando aquí e daban acubillo a eses asentes nazis de eses criminais de guerra, algúns deles, non? Un pouco para entrar xa en detalle, bueno, esa foto que vemos aquí vai estar Cabalelas, penso que dentro do seguinte. Esta foto, bueno, é un traballo que fixeron no Instituto de Estudios Vigueses, Antonio Giral del Lombo, Martín Curti. Tocaron esta foto, Cabalelas tamén estaba neste tema sobre a comunidade alemá en Vigo. Bueno, porque efectivamente isto que vemos aquí pode parecer unha cea, un acto social e tal, de empresarios e tal, aí están momento, podía ser Berlín, ou podía ser Hamburgo, ou podía ser, non sei, calquera sitio, Hannover, nas prolegómenos da Segunda Guerra Mundial, non? Pero realmente é Vigo, non? Esta foto de Vigo, o sea, a xente, quer dizer, para facernos unha idea de que mundo estábamos, non? A xente, pois sí, no ano antes do comezo da Segunda Guerra Mundial, había empresarios de Vigo que acudían a cenas nas que estaban esas maravillosas esvásticas presidiendo o ágape, non? Había unha simpatía grande por os nazis en Galicia, unha simpatía enorme por os nazis en Galicia. Tamén podemos ver esta outra foto tamén en Vigo, non? Aí estamos vendo pois, unha reunión que a verdade é que non se ve moi ben, se veíase mellor noutra conferencia que dimos, porque aquí parece un pouco distorsionada. Aí está o xefe da Falange en Vigo, aí está o xefe do Partido Nacional Socialista
en Galicia, que é Richard Kindling, que segue enterrado no cementerio de Pereiró con grandes honores, tal como moitos outros, ou veremos esa historia. Foron, despois da Segunda Guerra Mundial, continuaron a ser grandes, algúns dos mellores membros da nosa comunidade, é dicir, respectados absolutamente. Bueno, pois aí está Richard Kindling, o xefe do partido nazi. Estes dos rapaces tan simpáticos, pois son membros das juventudes hitlerianas. Aí temos membros das juventudes hitlerianas. Si, efectivamente, en Galicia había juventudes hitlerianas que vestíanse con uniforme e levantaban a man e daban vivas ao Führer Adolf Hitler. Isto pode darnos un pouco unha idea do mundo no que vivíamos nese momento. É certo que cando remata a Segunda Guerra Mundial, todo este tipo de imaxes desaparecen, xa non se empregan nos medios de comunicación, ninguén ten interese en que se saiba ou que se recorde que Franco apoiaba a Hitler. Eso que quere se borrar para congraciarse cos aliados. Un exemplo bo de como foi desa simpatía podemos atopar uns meses antes de que comece a Segunda Guerra Mundial. É a saída da Legión Cóndor, dos 6.000 soldados alemáns da Legión Cóndor, dende o Porto de Vigo para regresar a Alemanha ao Porto de Hamburgo. Legión Cóndor, protagonista, como todos sabedes, por exemplo, do bombardeo de Guernica. Entre os seus grandes logros ten o bombardeo de Guernica e moitos outros ao longo da Guerra Civil. Bueno, pois son despedidos en Vigo. Aquí nesta foto podemos ver aí van con súa bandeira, coa esvástica. Eso é o fronte marítimo de Vigo, máis ou menos é ao lado do Berbés, a zona da Laxe. Aí se ve a igrexa colexiata, esa tan fea que temos aquí, ali, que non se pode comparar con calquera máis fea que esa por aquí. Bueno, pois eses son os soldados alemáns embarcando. Chegaron 6.000. Bueno, a verdade é que ese desfile dos nazis en Vigo amosa como era a Galicia oficial nese momento, que dicían os xornais, o que pedían a xente que saíse ás rúas para despedilos. Ímolo ver agora, por desgraza non temos audio no vídeo que vou poñer, entón vou ler un pouco pasaxes do que dicían. Pero sí, chegaron varios transatlánticos alemáns a Ría de Vigo, eran dunha división que se chamaba Forza pola Alegría, que era digamos que era un inserso de Hitler, non? Hitler era un inserso tamén para traballadores en activo. Entón, en verán, pois os alemáns tiñan dereito unhas vacacións en transatlánticos suntuosos, talas que disfrutaban moito facendo viaxes por toda Europa. En poucos anos farían moitas viaxes por toda Europa, pero xa non en transatlánticos, senón a bordo de Panzer, de Tiger e de Stukas. Ben, bueno, pois eses transatlánticos moi luxosos, os 5 apareceron na Ría de Vigo e foron embarcando estes señores. Conservanse imaxes que veremos agora, moi pouquinho, unha metrase moi pequeniña, que atopamos cando fixean o documental de Arañeira, atopámoslas na Filmoteca de Alemanha en Berlín. Por desgraza en España non existe, non se conservou nada. Eu penso, en moitos casos, que houbo moito interese en agochar todo isto. Era realmente, chegou a ser moi incómodo a evidencia de que Franco apoyara a Hitler. Tentou taparse absolutamente para que non éramos a versión oficial. Non estábamos en conflito. Non sei hasta onde chega isto, pero bueno, podemos ver algunhas imaxes máis. E como os xornais da época, nomeadamente o Faro de Vigo, pois vai contando a súa, bueno, o que foi ese desfile dos soldados alemáns. Un poñer entón, temos o problema do audio, pero mellor temos a sorte. Estes son eu cando fixen a primeira comunión, máis ou menos. Disculpa, vale. Sí. Non se proxecta o vídeo. Sí, vale. Sí, fecha a presentación. Vale, agora se ve o vídeo? Sí, vale. Bueno. Pois en audio, por desgraza, hai imaxes que son un pouco de rechea, non teñen que ver, que son imaxes do bombardeo alemán na Segunda Guerra Mundial, pero podemos ver algunhas que son, estas son originais de Vigo, este é o Porto de Vigo, son os soldados alemáns saindo, salíndose, e tal, os verán saudar e tal, embarcar, veremos algúns dos deses transatlánticos. Agora, mira, por ali detrás está un deses transatlánticos, aquí o vemos, un deles, bueno, gran felicidade, 3 meses máis tarde, invadirían Polonia. Imos ver algunhas das cousas que dicía a prensa da época, porque non sei como facer, está complicado o tema, como coller o libro e falar ao mesmo tempo aguantando isto. Este funciona? Sí, este funciona. Apagamos.
Sí. Hola, sí. Vale, nada, volver a algunhas pasaxes do que dicía a prensa da época en ese momento, que para mí teñen bastante claro, bueno, por decirlo así, sí. Bueno, dicía Faro de Vigo, por exemplo, que ao paso dos voluntarios alemáns polas ruas viguesas, o público facíalles obxecto de grandes mostras de afecto, aplaudíndolles con entusiasmo, vitoreando repetidamente a Alemanha e o seu caudillo Hitler. Dende logo, ese entusiasmo, en moitos casos, era obligado. O alcalde Suárez Llanos publicou un bando pedíndolle a todos os vigueses que, bueno, que sen falta os quería ver na rúa vitoreando a soldados alemáns e a Hitler, non? Ese mesmo bando, por exemplo, literalmente di os vigueses que teñen a honra de poder testemunhar por última vez a gratitude de España na nobre nación alemán, acudirán todos a despedirlos, así os espera o voso alcalde. Saúdo a Franco. Ese mesmo alcalde recibe, pouco antes da saída dos soldados alemáns, recibe de mans do comandante alemán da Legión Cóndor, de von Richthofen, familiar do Barón Rosso, do Barón Vermelho, recibe un cadro de grandes dimensións, un retrato de grandes dimensións de Adolf Hitler. É un agasallo á cidade de Vigo, o retrato de Adolf Hitler, o alcalde Suárez Llanos amósase encantado e promete poñelo en un lugar destacado da Casa do Concello. Como todo, que falaba antes das fotos, que falaba antes dos audiovisuais, outra cousa que desaparece. Ninguén sabe onde está o famosísimo retrato de Adolf Hitler que a cidade nese momento recibira con tanto aprecio, non? Continúan, bueno, Faro de Vigo ao mesmo tempo, rendenlle homenaxe tamén, por aí salgo tamén xa digo cando estaba, por eso na primeira comunión, pero hai como 10 ou 12 anos. Ben, tamén aproveitan para facer un homenaxe a Franco e o General Aranda, como dio Faro de Vigo, bajo la suprema y providencial inteligencia del caudillo Franco, salvó a España, a Europa y a la civilización de la destrucción y de la muerte. Bueno, maravilloso, son cousas. Ben, hai algún outra pasaxe, pero bueno, non son que me atopado, a pena que non teñamos son. O certo que, pois iso, o que pasou foi que a despedida foi entusiasta e os soldados alemáns foron recibidos, aquí os estamos vendo entrando no porto de Hamburgo, recibidos polo mariscal Goering, despois dos seus éxitos da guerra civil española. E vemos a Goering, apodado o Gordito, facendo o saúdo nos seus. Bueno, pois nada, este, digamos que pode ser unha primeira parte, unha primeira aproximación ao espírito pronazi que se respiraba en Galicia nesa época. E volvo ao PowerPoint, se son que tengo que ver. Ben, para falar doutra das relacións ou dos puntos de interés que tiñamos alemáns en Galicia, que era a posibilidade de poder dar a cubillo as bandas de lobos do almirante Dönitz nos nosos portos, nas nosas rías. A verdade é que non o conseguiron como esperaban, non foi así, non puideron ter unha rede realmente efectiva de apoio a armas submarinas aos alemáns, sobre todo porque os aliados enseguida protestaron, presionaron a Franco para que impedise que os portos galegos fosen unha base efectiva dos submarinos alemáns, pero moitos sí o conseguiron. Como dicía antes, había dous barcos, o Bessel e o Max Aldrich, en Ferrol, que daban, o seu objetivo era surtir de alimentos, combustible, ou desembarcar aos submarinos ou desembarcar a tripulacións feridas. O fixeron en varias ocasións, de feito se conservan varios documentos do propio Cardonitz, por exemplo, un documento escrito por Cardonitz. Cardonitz era un señor, un marino, que tiña costume de levar toda a súa vida cun cuaderno de bitácora, unha característica propia. El traballaba nun despacho en Berlín, pero el facía como se estivese a bordo do barco, escribía un caderno de bitácora. Bueno, pois ese caderno de bitácora, isto é parte dese caderno de bitácora, e por aí aparece algunha mención a un dos varios submarinos que repostaron tanto no porto de Vigo como no porto de
perdón, na ría de Vigo e na ría de Ferrol. Se algún de vos, supoño que moitos de vos tedes visto a película Das Boot, o submarino, de Wolfgang Petersen, e aparece en pasaxe desa película na que o submarino fai escala no porto de Vigo, desembarca, bueno, vai que accede ao barco, que sería o Bessel, e participa con ele unha cena, un ágape, e tal. Pois esa película reflicte o que realmente estaba a suceder. Que pasa? Que Tonis tiña intención de que ese apoio de Galicia e dos portos galegos fose máis intenso. Xa digo que as protestas aliadas chegou un momento que influíron tanto en Franco que decatouse de que se os aliados gañaban a guerra, que estaban perdendo. Entón, digamos que intentou, como noutros aspectos, xogar o, bueno, comenzar a poner problemas. Pusolle problemas, por exemplo, aquí vemos unha escala, estes son documentos dos aliados. A escala do U-172 que, como vemos, parou no porto de Vigo, nunha das súas rutas para buscar convois aliados. Bueno, quería amosarvos esta imaxe. Sí que tivo problemas, sí que Franco lle fixo caso aos aliados, e impediu que esa axuda fora moi efectiva, como neste caso. Non se apreza moito, pero hai un submarino Ubuntu. Eso é o porto de Vigo, ese o Concello Navarra, un buque de guerra, Navarra, e hai pequeniño, se ve hai un submarino, hai pequeno acoderado ao barco, non? Ese é, bueno, pues un submarino que o 470 que tivo un enfrontamento con aviación aliada fora das Illas Cíes, como produto dese enfrentamento, pues quedou pairo, quedou sen tal, quedou sen máquina, tiña feridos, bueno, estaba realmente listo para ser rematado en calquera outro ataque da aviación aliada posterior. Tivo a sorte de ser salvado por dous pesqueiros galegos, dos pesqueiros da mina de Bouzas, na ría de Vigo, o Florentino Lago e o novo Florentino Lago, que estaban aí faenando e atoparon de repente un submarino nazi danado, despois dun ataque. Remolcaron, trouxeron na ría de Vigo, non sai na prensa da época, tamén é curioso, ningún periódico reflicte iso, malia que entraban dous pesqueiros con un submarino remolcado diante por toda a cidade, paseando por aí e tal, non sai na prensa da época, hai unha forte censura sobre calquera tema bélico, pero, bueno, o que pasa con este submarino é que queren que volva a loita, non? O capitán Otto Ulrich Blum quere volver a loita, non? Quere facer un arranxo rápido da máquina da hélice e tal. Son as autoridades, neste caso, as autoridades de España que lle impiden sair fora porque xa, unha vez que se repara, despois de 24 horas xa non pode sair de novo a participar na loita porque sería un acto de guerra. O sea, un país neutral non pode permitir que alguén repare unha material militar e que volva a guerra. Entón, queda internado. Hai uns submarinistas, incluso uns submarinistas alemáns que mergullanse para ver de cambiar a hélice, porque quitan a hélice. Entón, fabrican unha hélice de madeira para intentar sair, un episodio rocambolesco e tal, e finalmente xa se faltan de todo isto, mandan todos presos a tripulación do submarino a base da Gran de Ferrol, onde vivirán fantásticamente. Hai fotos, o que pasa que non as teño aquí agora, pero hai fotos xogando as cartas, pasando moi ben ali, mentres a verdade é que a desgraza foi total para os submarinos Ubuntu, para as bandas de lobos. Eles viviron ben a guerra, tiveron sorte. O do 470, o capitán Blum tamén trasladado a Graña, e o submarino quedou aí apoderado toda a Segunda Guerra Mundial, ata o 45, non? En que os últimos submarinos son afundidos na operación de Deadline. Pois este foi un quedou aí apoderado. Digamos que foi un pouco unha das mostras de que sí que estábamos a darlle soporte, non? Aos submarinos Ubuntu de Donis. Hai moitísimos outros exemplos, en portos galegos, mesmo historias de amor, outras outras nenas, pero si é certo que algún oficial de submarinos nazis casou con alguna galega e a súa familia perdura por aí, bueno, esa é a realidade. Tivemos moita relación con iso. Ademais do tema dos submarinos, tiñamos tamén unha relación de comunicacións, porque tiñamos unha base militar nazi en Galicia. Esa era a cruda realidade, non? Había un destacamento militar alemán aquí no país durante toda a Segunda Guerra Mundial. Era o Trasone de Cospeito. Aquí vemos unhas casetas que están en concreto posterior, a pintada tamén,
Pero, bueno, esta antena, cando estaba en pé, isto era unha das 3 antenas do Electrasol, eran moi altas, e na terra xa chamaba moito a atención, non sei se algún de vos tevistes a oportunidade de velas, de pasar por prospecto de velas. Chamaba moito a atención, parecía un bombo, porque esa estrutura altísima que daba ali arriba e tal. Bueno, o Electrasol que consistía realmente este trebello era un rudimentario GPS. A súa funcionalidade non era transmitir comunicacións, transmitir voz e tal, senón axudar aos submarinos, sobre todo a través da Luftwaffe, a posicionarse sobre o terreno. Metían unha serie de ondas, unha serie de sinais que podían descodificar nas embarcacións por unha triangulación, sabemos o punto que se atopaba. Entón, digamos que isto se había... Este Electrasol estaba conectado con outras estacións SONE que se atopaban en Francia, que se atopaban no sur e tal. Bueno, había varias estacións que estaban aquí. O certo é que aquí, pois sí que había unha dotación, bueno, unha dotación que vemos antenas desde arriba, xa non están no chan, agora mesmo, despois do clavo. E, bueno, pois había unha dotación alemá que estaba aí, non? Outra das relacións, aí vamos poner un vídeo, entón por iso non teño, era o wolframio. Como sabedes, minas de wolframio por toda Galicia. Había xentes nazis encargados de supervisar esta extracción de wolframio que fora levado a Alemania. Había ao mesmo tempo asentes aliados, novedamente da Embaixada de Estados Unidos en España, que estaban tratando de impedir iso. Había o que Abel Losada, que ten un estudo de historia económica moi interesante sobre o wolframio en Galicia. Abel Losada le recorda que se chamaba a guerra económica en acción, chamaban. O embaixador de Estados Unidos en España chegou a gastar millonadas de dólares para ver de comprar o wolframio en orixe en Galicia antes de que saíse cara a Alemania. Entón, era un xeito de sabotar os alemáns, era subir os prezos, intentar que os alemáns non pudesen pagar con ese wolframio, non pudesen leválo, tamén de xeito unha sabotaxe económica. Bueno, todo isto, todos esos asentes, toda esta xente que traballaba para controlar as minas, tiñan relación cun consorcio que operaba en Galicia, consorcio Sofindus, non? Os alemáns son moi ben organizados, souberon desde o principio que o que tiñan que facer aquí era facer unha estrutura que tivera unha apariencia empresarial como se fose unha empresa local. Decatarse desde o principio fixeron moi ben, son moi bons na organización. Xa na Guerra Civil, antes da Guerra Civil, hai un personaxe clave nesta historia da estrutura nazi en España, que é un alemán que estaba afincado en Tánger, en Marrocos, perdón, en Tetuán, no protectorado español de Tetuán, un señor que na República de Weimar pasou a vivir ali e tal, e non tiña ninguna relación estreita con racismo e tal, pero este contactado por todos os sublevados, por os que se van sublevar, os militares que se van sublevar contra a República, contactado porque, como é alemán, a alguén se lle ocurre, en concreto era Sáenz de Burbaga, dos militares que se van a levantar, se lle ocurre que, como é alemán, é bastante rocambolesco, non? Como é alemán, probablemente coñeza a Hitler, entón, que vaya por aí por Alemania e les presente que secretamente que son os que se van a sublevar. Bueno, pois este alemán, creo que teño por aquí, bueno, pois este alemán efectivamente desprázase con estes sublevados, desprázase a Berlín a falar é recibido, ten a sorte de que é recibido polo nazismo e Hitler promete axuda militar de todo tipo aos sublevados da Guerra Civil. Agora mesmo teño a Aragón e non sei como se chama o alemán. Entón, vamos a verlo aquí, pero... O nome do alemán é Johannes Berger. Johannes Berger, este alemán que está en Tetuán, monta e crea unha empresa, ISMA, a Hispano-Marroquí de Inversións, Investimentos, que se encargará de canalizar esa axuda alemana. Unha empresa que, con a apariencia de unha empresa española, que vai facendo, pues, trae uniformes, armamento, bueno, cartos para financiar as operacións de Franco.
Cando remata a Guerra Civil, esa empresa, a ISMA, cambia de nome, de razón social, revolucionase e se constitúe un consorcio que se chamará Sofindus. Sofindus é a Sociedade Financiera Industrial. Ese consorcio Sofindus é o consorcio nazi, o consorcio que controlará todas as actividades que o Terceiro Reich fará aquí. Reúne máis de 60 empresas, hai navieiras, hai bancos, hai aseguradoras e hai empresas mineiras. En Galicia había varias empresas mineiras do consorcio Sofindus que controlaban as diversas minas repartidas por país. Entre elas estaban estudios de explotación mineira Santa Tecla, minas de Galicia, unhas tiñan a sede en Ourense, outras tiñan a sede moitísimas en Vigo, a realidade que había moito mundo nazi localizado ali, e tal, bueno, estas empresas organizan todo isto. O interesante destas actividades de Sofindus era que poñían homes de paña, cidadáns españoles no cume de cada unha das empresas, pero en realidade, porque a lei nese momento dicía que un estranxeiro non podía ser propietario de unha empresa en España, pero en realidade nos cargos intermedios estaban eses agentes nazis que viñan desde Alemania para controlar a todo, a produción do Wolfram, as actividades que eran. Interesante tamén que estas empresas perviviron, ou a parte destas empresas perviviron tras a Segunda Guerra Mundial. Algúnas delas existen hoy en día, son empresas nazis que seguiron a existir. É certo tamén que moitas fortunas que se fixeron nese momento, grazas a este capital nazi, seguen a existir, nunca foron, esos cartos non foron devoltos. Hai negocios de familias que seguen a existir, que están operativos en Galicia, que son negocios fundados por os nazis a través do consorcio Sofindus. Unha das ironías do fin da Segunda Guerra Mundial para un país onde perviviu unha dictadura de corte fascista durante varias décadas. Pasaron estas cousas. É interesante porque este consorcio Sofindus e os seus asentes que perviviron aquí tamén permitiron o último derradeiro que quería comentar, que permitiron a saída de criminais de guerra nazis dende os portos galegos, porque moitos desas persoas que traballaron para os Sofindus constituíron unha especie de arañeira de intereses que favorecían que pudiesen salir por aquí sempre. Esas rutas de escape tentaban evitar estas listas, isto por exemplo do Arquivo Histórico do Ministerio de Exteriores, estas listas para a infiltración de alemanes. Os aliados ao remate da guerra coñecen perfectamente que persoas están en Galicia que eran agentes nazis e que estaban a fronte desas empresas ou que traballaban en espionaxe para o nazismo e o reclaman. Pero é moi interesante ver como o franquismo é quen de ligar de tal maneira o tema para que ninguén se entregado. De feito, é en Galicia o único caso dun reclamado que ten que dar unhas mínimas contas ante a justiza. O único é Meino von Eichen, un alemán afincado en Vigo, que é o único que é detido e que é enviado a Caldas de Malavella, que é un balneario en Cataluña, como sabedes. Bueno, ali se fai un pequeno centro de detención e está ali. Conservarse mesmo correspondencia o expediente está no Ministerio de Exteriores, que se pode consultar, o expediente de Meino von Eichen. É interesante porque ás veces os aliados están un pouco perdidos e lle piden que lle retire todos os seus bens, que lle confisquen a súa casa. Consideran os aliados que toda a fortuna ou todo o que podan ter estes agentes nazis é conseguido de xeito ilegal durante a guerra. Pero tamén lle pide, por exemplo, as accións do Real Club Náutico de Vigo, que son as accións que non teñen ningún valor e tal. Entre os expedientes das cousas que lle piden, algunhas non teñen moito sentido. E logo, sobre a dureza da súa reclusión, tamén nos falan eses expedientes, que algún vai pasando follas, pois vai vendo que, por exemplo, esas cartas emocionantes nas que Meino von Eichen escribe ao Ministerio de Exteriores que ten detido ali, escribe que está un pouco farto porque todos os días lle dan polo para comer e que está un pouco aburrido de comer polo, pechuga de polo, pechuga con arroz, e que se poden cambiar un pouco as características dos menús. Podemos pensar que as condicións de reclusión no balneario de Caldas de Malavella non eran nada terribles, nin sequera podemos comparalas con outros exemplos, como a reclusión por parte que proporcionaba a Alemania nazi durante a Segunda Guerra Mundial.
Pero, bueno, é o único caso no que un alemán que coñece que un alemán é detido e que pasa, é recluído a museo. O resto todos, e as listas son moi longas, todos son, siguen mantendo a súa vida. Por aí temos a Richard Kinting, non voy a poner Vigo por aí, non? Richard Kinting, o xefe do Partido Nacional Socialista Alemán, Nacional Socialista en España, en Galicia, perdón, o que víamos na foto anterior e tal. Este señor está, como moitos outros, enterrado no cemiterio de Pereirón, na parte civil do cemiterio de Pereirón. Vas recorrendo as tumbas e vas vendo os nomes. Se coñe esta lista de reclamados polos aliados ao remate da Segunda Guerra Mundial e vas paseando polo cemiterio de Pereirón, pola zona do cemiterio civil, pois vas a topar os nomes, aí están. Membros mortos, bueno, membros sobranceiros da nosa comunidade. Non houve ningún problema para os alemanes e para os nazis en Galicia da Segunda Guerra Mundial. Todo o contrario, viviron estupendamente. E ninguén deles tivo que devolver tampouco ningún carto das que se tiñan quedado a través do consorcio Sofín. Bueno, podemos ver en la lista, hai outros nomes, as listas son interminables, non? Pero ningún deles é detido, non hai ningún problema, vedes uns expedientes e tal, en Madrid consiguen que esos expedientes se fagan eternos e tal. Hai varios sitios que reclaman de Coruña, de Santiago, de Vigo, de Ourense, de Monforte. De Monforte estaba o famosísimo Friedrich Wilhelm Kloss, non? Alias coñecido por todos como don Federico Guillermo, un señor de Monforte que era un dos grandes campos das minas de wolframio en Galicia, non? Un dos grandes artífices de que saíse o wolframio para Alemania. Este señor de feito tiña Mein Kampf, non? Exemplares de Mein Kampf, que era o seu agasallo característico de don Federico Guillermo, era enviarle a Sete, elevarle o Mein Kampf durante toda a Segunda Guerra Mundial para que se puede alguna casa galega, o sea, ainda se conserva Mein Kampf, non? Non tivo a delicadeza de traducir o galego na miña loita e tal, pero bueno, fixo unha discusión bastante interesante do libro de Hitler e tal. Ese señor, en o caso, ese señor ten a súa tumba no cemiterio de Pereirón, tumba notable, bueno, como membro sobrancero, insisto, membro sobrancero da nosa comunidade. O nazismo en Galicia perviviu, e continuou entre nós, sen que se fixeran confiscacións de ningún tipo, e sen que pasara absolutamente nada, non? Un pouco o máis característico deste tema. Aquí vemos algúns documentos, e tamén esa presenza deses nazis en Galicia despois da guerra, que seguían vivindo aquí, permitiu que deran a cubillo a eses alemáns que querían escapar cara ao santuario americano para fusir da xustiza dos aliados, non? Entón, bueno, pois temos este señor, o exalcalde da Coruña, Francisco Vázquez, ten escrito en numerosas ocasións que este señor, que Josep Mengele, non? O célebre doutor Josep Mengele, que escapou polo porto de Vigo, non? É algo que recurrentemente Francisco Vázquez dicía, o que pasa que non é certo, porque Josep Mengele, este é o certificado de Josep Mengele, Gregor Helmut, o nome falso que fusilou América, bueno, ben claro con aí que Génova, non? O pozo do que saiu. De feito, sábese hoxe en día xa toda a historia de Mengele, como foi protegido pola Iglesia italiana. Había varias dióceses de Italia onde se deu a cubillo a criminais de guerra nazis durante os anos seguintes, durante máis de 5 ou 6 anos despois da Segunda Guerra Mundial. Algúns mosteiros están identificados en Italia onde, bueno, pues, eles vivían ali e tal, para esperar un momento propicio para escapar. O falso Gregor Helmut, que saliu no cruceiro no vapor Norinquín, bueno, pues este señor era este. Sí que hai outros que si saíron de Galicia. Este é o caso deste señor, que agora explicamos a foto porque ten bastante, bueno, interese. Este outro señor, este salido de Galicia, aquí vemos o seu certificado de entrada, non se ve moito, non? Pero bueno, o seu certificado de entrada da República Argentina, e este era un criminal de guerra nazi chamado Walter Kutzmann, tiña que ter sido xulgado, non sería doado que non tivese que morrer na forca, é dicir, que este probablemente sería condenado a morte, pero este señor viviu
vida maravillosa como tantos outros en Argentina grazas a la lleina de asentes nazis que quedaron en Galicia sen que se fixera justiza ninguna, como ele, dedicáronse a favorecer a esta xente. Como Walter Kurzmann conseguiu unha identidade falsa, a de Ricardo Olmo Andrés. A súa ocupación é grego, religioso, e está a súa tapadera. Este señor facíase pasar por grego, chegou nun momento dado a Vigo, e no vapor Ponte a Boto, da Navieira Aznar, que vimos por aquí, zarpou da Ría de Vigo, que aparece en Bos Aires, e tivo unha vida fantástica con esa nova identidade de Ricardo Olmo Andrés. O curioso do caso é que cando estive a buscar a historia deste señor, atopei a tumba de Ricardo Olmo Andrés, que está no cementerio da Almudena en Madrid. De feito, gravamos no documental, non podemos ver esa peza, é unha mágoa que non funcione o vídeo, que contaba con él. E aí está a tumba de Ricardo Olmo Andrés, que a mí chamou a atención, a primeira vez non entendía nada, decía, como pode estar Ricardo Olmo Andrés ter unha tumba no cementerio da Almudena se este señor morreu en Bos Aires? Non coincide. A realidade é que o que non sabía eu pensaba que Ricardo Olmo Andrés, a identidade falsa que lle dera a Igrexa Católica de España, a Igrexa de España, a este señor, este criminal de guerra, pensaba que esa identidade falsa era inventada. Pensaba que a diócese de Valencia, que é onde dicían que procedía, e que tiña un acento raro, a tapadera que tiña un acento raro, porque pasou moitos anos, casi toda a guerra, en Suiza, nun cantón alemán, entón tiña ese acento un pouco alemán, bastante alemán, claro, era. Eu pensaba que inventaran o nome, non? Mais vale. Non, o sistema todavía era máis complicado, era máis reducido. Existía un grego de Palencia que se chamaba Ricardo Olmo Andrés. Existiu, vivía toda a súa vida. E, de feito, logo foi trasladado a Madrid, reconstruíse a súa historia, foi trasladado a Madrid, e está enterrado no cemiterio da Almudena. Ese Ricardo Olmo Andrés, que é o auténtico, é un grego que fai a súa vida, non ten unha liña por un lado. Pero a Igrexa, en España, creou, neste caso e outros, creou identidades falsas co mesmo nome, e o que non sabía, supoño que non sabía, eso é imposible saber se o auténtico grego sabía da existencia de outro tipo, coa mesma identidade que co mesmo nome que estaba vivindo unha vida nova en Argentina, que viviu durante décadas en Argentina. Houbo no mundo dous Ricardo Olmo Andrés, un deles era un criminal de guerra nazi que vivía en Argentina, e outro un grego de Palencia que terminou no cemiterio da Almudena. É interesante isto. Para o meu gusto máis interesante que falaba do apoio enorme que a Igrexa deu aos criminais de guerra nazi despois da Segunda Guerra Mundial. É un feito, penso que bastante vergoñento e que aínda merecería moito estudo, porque realmente o que aconteceu en Italia, novedadamente en Italia, en varias iglesias, en varios mosteiros e conventos para proteger esta xente, e o que pasou tamén en España, provendo a xente de identidades falsas dos propios gregos, a realidade que ten unha explicación pouco moral, pouco ética, non? Hai que recordar unha cousa, que nesa época en Galicia desatouse unha campaña, tamén a promovía moito a Igrexa Católica, que era acollo un alemán. Isto tamén unha cousa con ella. Acollo un alemán. Entón, despois, remata a Segunda Guerra Mundial, a partir de 1945, entón hai uns discursos nas parroquias, Vilías, se conta un pouco, que hai unha serie de xente que vende pasando moi mal na Segunda Guerra Mundial e que hai que acollelos, acollelos nas casas. Entón, moita xente, na Coruña, en Santiago, en Pontevedra, en Ourense, tiña na súa casa un señor alemán que viña de pasado moi mal e que era acollido, non se facía preguntas, e nada máis. Acollo un alemán, era un acto de caridade. Non sabemos, estaría por investigar, se pode saber se algún deles non foi un criminal de guerra, pero tamén é posible. É posible que moita xente de boa fe en Galicia tivese acollido un alemán, tivese acollido un criminal de guerra na súa casa, pois por boa vontade. E para rematar, porque xa estamos en hora, dicir como remata esta historia de Walter Kurzmann, que é esta, que escapou polo porto de Vigo. Este Walter Kurzmann, que era o Ricardo Olmo Andrés falso, non? Está moi ben esta foto, me gusta moito, porque esta foto é o exacto momento. Esta foto está moi ben por a cara que pon aquí, porque esta é a faciana que alguén pon, non? Cando é descoberto, cando se llega a outra historia. A historia da súa vida se lle veo baixo nese momento, por eso pon esa cara, ten ese aceño, ese xesto.
chaman a súa porta, un xornalista argentino descubre a identidade real de Pedro Ricardo Andrés, descubre que é Walter Kutzmann, ten a completa seguridade, finalmente sabe onde vive, vai con o seu fotógrafo para os dous, este momento exacto no que chaman a porta, o señor abre e o xornalista nota Walter Kutzmann e Pedro Ricardo Andrés, que non é, pon esa cara dicindo, bueno, sabe pillar, isto é finais dos anos 70, sabe pillaron si efectivamente son Walter Kutzmann. Walter Kutzmann morrerá pouco despois desta foto, porque será detido, quería ser levado para ser xulgado en Israel, pero morreu dun ataque ao corazón pouco antes de ser trasladado a Israel. Podría ser un caso como o de Eichmann, ou tal, hubiera sido un caso como o de Eichmann ou del, pero non puido ser, non hubo suicio a Kutzmann por iso. Pero bueno, tamén foi un honorable membro da nosa comunidade galega durante algún tempo, un crego simpaticísimo que parece que pasou un tempo ali en Suiza e tal, e por eso tiñes este acento. Bueno, un caso máis de toda a relación inmensa que Galicia tivo cos nazis antes, durante e despois da Segunda Guerra Mundial. E como non teño un vídeo, aquí temos que relatar, pero se tedes algunha pregunta mellor, a ainda se pode estirar creo que uns minutos, non? Sí, perfectamente. E seguramente surgirán preguntas. Sí, bueno, se surge, non? Sei que estamos como en tempo de que comezaría a Cabarelas. Non, empeza de cuartos. Temos tempo de abundo. O que pido é, por favor, concreción nas preguntas. Non dilatar demasiado o proceso de formulación para que tamén se podan responder de maneira breve. Moitísimas gracias. Sí, por favor. O aeroporto ese das Rozas que fixeron os alemáns que daquela na porta, aí teño entendido, pero non moi documentado, pero sí que mo dixeron que saían avións diariamente levando carne, que había unha auténtica exportación de carne para as calzas do exército alemán. Bueno, a verdade é que eu nunca escoitei a historia do abastecemento de carne. Tamén parece un pouco dubidoso, porque a onde voarían eses avións durante canto tempo? Eu digo, onde podría volar? Cando nos anos nos que Francia estivo ocupada, eses avións podían volar, por exemplo, hasta Francia e suministrar as tropas francesas acantonadas en Francia, pero é unha distancia considerable, pero bueno, podría ser. Hai moitas historias relacionadas co abastecemento de alimentos dende Galicia aos alemanes, moitas delas están relacionadas co submarino. En calquera vila de Galicia hai alguén que recorda que o seu avó un día estaba pescando e apareceu versión submarino e que lle deron un peixe a cambio de chocolate, de cigarrillos e tal. Moitas se conta estas historias. Tamén se conta, que é certo que se conta, porque é verdade, tamén se conta que Hitler estivo no monasteiro de Samos, non? Non se conta que un avión da Lufthansa aterrou nun prado na areia, ali, preto do mosteiro de Samos, e que ali estivo anochado Hitler. A verdade é que eu nunca escoitei o de avións con carne de Galicia, pero podría ser. Pero tamén podría ser unha lenda de tantas que hai sobre ese tema. Sobre o transporte? Sí. O aeroporto era un aeroporto. Sí. Pero que levaron carne, que houvese unha ruta regular de levar carne a Alemania desde o aeroporto de Rozas, eu nunca os coitei nin coñece ningún dato sobre iso. Quer dicir, que hai dúas opcións. Que se esa verdade ou que non se esa. Non digo que non sei. Sí. Mira, bueno, aparte de agradecer a charla, dúas moi concretas. Primeira, esa presión dos aliados para que España, Galicia non fose tal, era presión ou directamente ter sobornados con cartos os membros da Falanxe, porque eso escoitei hai unhas semanas nun programa, que estaban pagando, non sei se eran os británicos, pagaban para que España seguira sendo neutral. Esa é unha. E dúas, se realmente os nazis tiveron aquí tanto control esa rede, é iso posible con que teñas unha especie de vía de salida para xudeus, que había dúas irmáns, non sei onde? Esas dúas preguntas, vale? Da primeira sí que seguro que pagaban a membros da Falanxe, aunque ainda que a Falanxe xa nese momento xa non ten a mesma forza no goberno de Franco que tiña durante a guerra, quer dizer, aí hai un cambio, non? O sea, bueno, Serrano Suñer, que era o home de Franco con Hitler, xa non
xa non está para ter esa influencia, pero bueno, sí que é certo que pagaban. Forma parte do que o embaixador de Estados Unidos en Madrid contaba da guerra económica da nación. Gastaron dólares e dólares, millóns de dólares para sobornar, para comprar wolframio a precios desorbitados para facer subir os precios e que os alemáns quedaran arruinados. Todo iso, gastaron moitísimos cartos, sobornaron a moitísima xente en España para conseguir que cesase o tema. Pero o que foi definitivo, na miña opinión, foi que a partir do ano 43 Franco e calquera ten o convencemento, agás a prensa, se ves os xornais da época en Galicia, o día que Hitler morre no búnker de Berlín, hai un que chega a dicir algo como que ten unha gripe ou algo así, que é unha cousa, sabes, e que Alemanha segue vencendo, Alemanha xa vai contraatacar, a guerra está gañada ata o día da capitulación, non? Sí, a realidade é que cando o franquismo, cando a ditadura se dá conta de que van perder, por supervivencia teñen que apoiar os aliados e deixan de colaborar con os nazis, máis que por os cartos, a influencia dos cartos. No ano 43, aparte, o momento no que chegan os bombardeiros de longa distancia, e o uso masivo do radar e tal, o radar porque os submarinos iban emerxidos casi todo o rato, non? E a guerra submarina que está perdida, non? Entón, nese momento xa non teñe ni siquiera a supremacía naval, Hitler ten moi poucas opcións de gañar a guerra ou de resistir. Iso decátase a ditadura e digo, teño que estar cos aliados. A segunda pregunta era sobre os... Era que se realmente os nazis tiñan esa arañeira, ese control sobre o que pasaba en Galicia, como pode ser que teñas, que non sei igual canto hai de lenda en canto o número que conseguiron salvar, que teñas en paralelo unha rede que o que fai é sacar xudeus, sacar esas dúas irmáns do sur de... Bueno, que tamén había filo aliados, non? Claro, iso hai que ter en conta. Por exemplo, en Vigo había o cable alemán que é cortado, pero o cable inglés segue funcionando, e hai unha comunidade inglesa aficada, por exemplo, na cidade de Vigo. Eses, desde logo, son aliadófilos. Entón, realmente hai un conflito de intereses en todas as cidades. Que España, como pasou tamén na Primeira Guerra Mundial, era mayoritariamente sermanófila, non quere dicir que non houvese unha comunidade aliadófila. Entón, bueno, pois esas persoas axudaron. Tamén é certo que eu atopo que case todos os que axudaron a sacar xudeus dende Galicia son xente que tivo a oportunidade, que non era... Se ves as súas historias, en Mas Touza, creo que das que estás a falar, en Ribadavia, non son unhas persoas que teñan unha ideoloxía que digan vou salvar xudeus da Segunda Guerra Mundial. Son unhas persoas que están nunha estación de tren, na estación de tren de Ribadavia, chegan ali uns xudeus e comezan por humanidade, comezan a darlle saída cruzando o río Miño cara a Portugal. Non vexo o doutor Eduardo Martínez, creo que o nome, sí, que saca moitísima xente tamén, se ven a oportunidade de poder salvar xente, o fai, pero non dende unha ideoloxía e montan unha arañeira para sacar a xente fora. Chegan as circunstancias e toman a decisión aceitada, non? Que era de salvar esa xente. Entón, claro que era posible. Ainda que eu penso que en algúns casos hai moita lenda, hai cousas que non entendo moito. Non me quero meter neste tema porque é un pouco complicado, pero hai casos nos que podes ver nos xornais que falan de algún caso concreto que din que xa son sustos entre as nacións e que teñen o recoñecemento, teñen o Oliveira en Israel, e non é certo, porque sí que é verdade que en Israel tamén cada expediente o estudia, e algúns teñen dúbidas, o que pasa que non quero entrar no asunto, no fondo do asunto, porque é un pouco complicado, porque hai xente moi convencida de todo, pois non vou dicir. Unha pregunta tamén breve, en relación o funcionamento real ou non do aeródromo, tamén da lanzada, porque os coitas tamén circulan ese contexto. Sí, bueno, se fala tamén, e de feito, bueno, hai unha foto moi chula, non? Dun avión ali, tal, no medio da area e tal. Sí, que se pregunta ben a praia da lanzada para como pista de aterraxe e tal. Bueno, nos anos finais da guerra é imposible porque a presión aliada era enorme. Eu non teño documentación realmente de que se utilizase sistemáticamente, non teño esa documentación, eu nunca lin que sistemáticamente houvese unha base, penso que non, que puntualmente sí, había combates aéreos e navais diante da costa galega, hai 37 submarinos Ubud afundidos na nosa costa, na costa de Galicia, 37, moi pouco, hai 37, estamos a falar de centos e centos de mortos, alemanes mortos de tripulantes de submarinos na nosa costa.
había combates navais, que na lanzada, seguro que nas praias a xente veía esos combates navais, os marilleiros eran testemunhos diso, pero eu dubido moito que fora unha base, que a lanzada podera ser unha base, que era imposible. Os aliados estaban realmente se ves a documentación aliada, de feito moitísimo se desclasificou hai 4 ou 5 anos, ves a documentación aliada, están moi preocupados co apoio que lle poden dar, eu penso que non, tamén é unha lenda dicir que a lanzada era unha base alemán, porque non. Galicia foi é un país que tradicionalmente, dende sempre, tivo moitos emigrantes. O feito de que despois da Segunda Guerra Mundial, o que inicialmente era a emigración, sobre todo para América, se convirtira hacia o centro de Europa, pode ter alguna relación neses contactos que tiveran durante, antes ou despois? Eu penso que non. Penso que non, que é a oportunidade. A Alemanha, a reconstrucción de Alemanha e o período de industrialización posterior da reconstrucción, a Alemanha necesita mano de obra e aquí somos especialistas en servir mano de obra, é nosa maior especialidade como galegos, mano de obra escravos do mundo inteiro. Necesitaban xente, en vez de ir a América, pois a xente foi para Alemanha. Penso que gracias. Pois con isto só nos queda escoitar. Gracias.